As datas de celebración da 41ª edición da MIT, a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, xa foron fixadas. O festival, consolidado como unha das citas imprescindibles no panorama das artes escénicas contemporáneas, desenvolverase do 18 ao 26 de xullo. Iníciase unha nova etapa na dirección da MIT, con Sabela Mendoza como directora artística e Gena Bahamonde como directora adxunta. Esta nova dirección ten como obxectivo consolidar a MIT como un referente cultural colectivo, promovendo un modelo de festival que funcione como motor de apoio á creación, á diversidade e á pluralidade escénica. O lema escollido para esta edición é Escenas en Tránsito. Pon o foco en propostas que exploran a mobilidade entre linguaxes, corpos e territorios. Algunhas das liñas curatorias que seguirán nesta edición son o indómito, creación que emerxe nas fisuras, nas fendas, laboratorios do presente, aquelas propostas que traballan pensando no hoxe, dende perspectivas da complexidade, da relación dos sistemas de representación e reximes sensibles. Constelacións, aquelas pezas ou traxectorias que traballan en relación a outras obras ou xenealoxías, tándens creativos, as historias dos colectivos e das agrupacións. Corpos en tránsito, creacións que nos falan de mudanzas, de transicións, e as cartografías do xesto, propostas que trasladan paisaxes e poéticas á escena.